Unha ponte é unha obra destinada a poñer en comunicación dous puntos separados por un obstáculo. Nun principio fixéronse de madeira, logo os romanos fixéronnos de pedra. Mais tarde apareceron pontes de fundición e de ferro. E hoxe en día construínse a base de aceiro, formigón armado e formigón pretensado. Algúnas delas tuveron un protagonismo tal que lle deron nome ao pobo que se iba formando ao seu arredor. Ponte Deume, Ponte Areas, Ponte Caldelas, as pontes de García Rodríguez. Estamos con Enrique Rivera Rouco, cronista oficial de As Pontes, que hoxe nos vai falar das pontes de As Pontes. Estamos aquí vendo ahora a ponte romana que foi construída con toda seguridade no siglo I ou como máximo II da nosa era na vía romana, vía secundaria de Lugo a Ría do Ferrol. Acertadamente nomearon esta calle vía romana. Vemos esta ponte que é a estrutura auténticamente román, con arco de medio punto de sillería e o resto mampostería. Hai algúns autores que poñen en dúbida de se será unha ponte medieval, pero está descartada esa teoría desde o momento en que aquí nas excavacións que houbo está habendo aparecen restos dunha vila román. Por eso que a tesis de que esta ponte é romana é certa. Además, a tradición popular dende sempre lle chamou ponte romana. É un eslabón da vía romana de Lugo a Ría de Ferrol. Dun solo arco, é unha ponte sincela, pero ca estrutura auténticamente romana, como solían ser, ca o basamento máis ancho que o resto da ponte, e o arco redondo típico, ca sillería do perfil do arco. Esta ponte entón non sufre ningunha transformación? Non, solamente sufreu algúns deterioros. Hoxe está nos Petriles retocada. Sufreu deterioros porque pasaron transportistas desaprensivos con tractores cargados de leña e de cousas que habían estropeada un pouco, pero fundamentalmente está tal como no seu orixe. E por aquí, polos arredores das pontes, hai unha ponte semellante a esta, destas características? Hai a ponte de Illade que foi trasladada ao Caneiro. Illade é un barrio daqui, das Pontes, salindo hacia Ferrol, donde pasaba esta mesma vía romana e incorreu na expropiación de Endesa. Entón, pois, por iniciativa, por mandato do alcalde actual, Aquilino Meizoso, a ponte non se destrueu, iba a ir para a escombreira, non se destrueu, pasou peza por peza para un lugar preferido que chaman o Refuxio do Caneiro. Ali foi trasladada e ali se pode ver, e é unha ponte xemela a esta, é tamén unha ponte román. A seguinte ponte sería a ponte de García Rodríguez, que está aquí situada na rúa chamada Calle Real. Esa ponte foi feita no século XIV, a final do século XIV, cando o conde García Rodríguez, dueño feudal de As Pontes, se adueñou aquí, fixo un castelo que hoxe non hai resto, solamente
o macizo do solar e as pezas do castelo están nas casas da parte antigua da vila, a calle San Juan, calle Real. As pezas que hai de granito son collidas de cando o castelo se desmoronou, quedou deshabitado. Esta ponte está aquí na rúa Calle Real, o sea, hasta recibe ese nome era o camiño real de Lugo Ferrol. Ten dous arcos en cortamareas. Un arco é de estilo gótico, ese é auténticamente original. O segundo arco, o que está hacia o pobo, é redondo. É que ese arco sufreu unha avería e no século pasado repararono e fixarono redondo en vez de o xival. E ten de petriles, en vez de petriles, unhas barandillas de ferro forxado que se ve que é procedente desa época. Ferro forxado por ferreiros daquela época, as barandillas que ten. Esa ponte, pois, chamalle Benito Viceto, o historiador ferrolán, recolle os datos desta ponte na súa obra Historia de Galicia, tomo 5, capítulo 15, e incluso afirma que ese ponte que lle deu o nome aquí, a este pobo, as Pontes de García Rodríguez. Eso afirma Benito Viceto, historiador ferrolano. Aun cuando esta teoría non é totalmente certa, porque según conseguimos saber, antes desa época esta zona chamábase o señorío de As Pontes. Falamos agora xa da ponte de Isabel II. Isabel II. Esta ponte construeuse cando fixeron a carretera de Rábade a Ferrol. Foi en 1860. Entón, deixou de transitarse por aquí, pola Ponte dos Romanos, a ponte que chamamos aquí a Ponte dos Romanos, a Ponte Romana de Chamoselo, e o tránsito desviouse pola Ponte Nova e pola Carretera Nova. E incluso, pois, estendeu, foi o motivo de que o pobo das Pontes estendese donde está ahora a Rúa de Galicia, que antes eran as tres calles daqui do fondo da vila, como dicimos, o fondo da vila, a calle de San Juan, Real e da Iglesia. Esta ponte foi feita en 1860, foi lograda en granito, con 3 arcos iguales. Foi feita no estilo típico daqueles tempos, que era o estilo romanticista, o sea, con arco rebaixado, redondo para o rebaixado. A Ponte da Pedra. A Ponte da Pedra foi feita na mesma fecha que a esta, a de Isabel II, 1860. Ten o mesmo estilo, solamente ten un arco, porque o regato, o riachuelo que pasa por debaixo é en caudal moi inferior ao río Eume, pero o formato da ponte é exactamente igual, é un material igual, granito. Esta ponte, debido a que foi expropiado por Endesa, pois foi trasladado a zona do Canal 4, que se chama aquí, e isto foron obras feitas en combinación do Axuntamento con Endesa. Esa ponte non desapareceu, senón que a vemos agora colocada aquí no Canal 4, no Rego do Campo. E perdeu algunha das súas características neste trasvase dun lugar a outro? Pois non, incluso algunha peza que se estropeou foi reposta por artesanos en granito. Entonces pasamos ás pontes modernas que se fixeron últimamente aquí. Vamos decir, a Ponte dos Chaos, que está entre o poblado do Barreiro e a zona dos Chaos. Foi feita, inaugurada, fai 2 anos, estuvo na súa inauguración o presidente da Xunta, don Manuel Fraga Ireverne,
É unha ponte peatonal, aínda cando pasan por ela turismos, con cuidado porque é estreita. É unha ponte de estrutura metálica. E foi con motivo de descongestionar o moito tránsito que hai no centro do pobo, para dar salida aos barrios do alrededor. O sea que é unha ponte de estrutura metálica estreita que une a rúa de Habana co barrio dos Chaos. E outra ponte nova, moderna, é a ponte de Perfolla. A ponte de Perfolla, esa foi feita de hormigón. Foi inaugurada na mesma data, e tamén por o presidente da Xunta. Esa ponte une a avenida de Galicia, a Rúa de Galicia, ca Rúa da Balsa á altura da central termoeléctrica, onde chaman Perfolla, o barrio de Perfolla. Está feita de hormigón, é máis amplia, pero é unha ponte pois moderna, inaugurada hai 2 anos. De todas estas pontes que nos falou Enrique Rivera Roco, con cal se queda el? No, bueno, quedarme, mira, polo mérito histórico, quedaríame con esta, ca ponte dos romanos, polo mérito histórico que ten. Bueno, que quedábanos sin dicir unha ponte, que é a ponte da Presa de Lende, que estábaseme pasando de memoria. Esta é unha ponte así un pouco fastuosa, copia, imitación da ponte de San Francisco de Estados Unidos ou da ponte de Rande de Vigo, que é unha ponte un pouco fastuosa que fixeron aí. Foi tamén o Axuntamento en combinación con Endesa. Está sobre o río Eume e une a Rúa de Lugo ca avenida da Habana, tamén con motivo de descongestionar o tránsito. Aí leva unha efigie miña que quixeron poñer con meu desagrado, porque non quixera que me poñeran aí. Vamos, pareceme unha cousa violenta, unha cousa así de Fausto, de poñerme aí, pero bien, na salida da ponte pois está aí unha estatua que está dedicada á miña memoria. Esta ponte todavía está sin terminar, está sin inaugurar, por problemas que hai entre o contratista da obra e máis o Axuntamento. Unha última pregunta, curiosidade. Cree vostede que a historia recorda as pontes de García Rodríguez, por todas as pontes que ten e que está a construir, que acaba de construir? O sea, que o nome das pontes que llevamos... Sí, polas pontes que ten. Pois, sin duda que sí, porque, como dixen antes de que García Rodríguez fixese a ponte en contra do que opina Benito Viceto, que dice que o nome das pontes que lleveu da ponte feita por García Rodríguez, entonces que era en singular, Puente de García Rodríguez en vez das pontes, eso está completamente desterrada esa opinión, porque hemos encontrado en escritos antiguos no Obispado de Mondoñedo, no archivo diocesano, que aquí se chamaba o señorío de As Pontes. O chamarlle de As Pontes é señal de que había pontes. A primeira era esta romana, e depois habría outras pontes como a que hai na Vilavella hoxe, a ponte da Vilavella, que é de madeira, e foi sempre de madeira, e unía o camiño real, o sea, o camiño de Iglesia, que se chamaba antes, dos barrios de Parrocha e Acibido ca Iglesia. Ao haber tantos arroios, tantos riachuelos, habría pontes. De aí ten que vir o nombre de As Pontes.